Coas cazarolas na man e ao ritmo de non somos sanitarios, somos educadores, os traballadores do Príncipe Felipe concentráronse esta mañá para denunciar a falta de medidas anti-Covid adoptadas neste centro. Pola falta de persoal, os docentes aseguran estar facendo as tarefas que deberían corresponder aos traballadores sanitarios, unha situación que pon en risco a súa saúde. Hai que ter en conta que este centro é un centro sociosanitario. Que quer dicer eso? Que hai un servicio de enfermería que é o servicio que ten que atender precisamente aos rapaces con problemas, aos rapaces que estean enfermos. Entón non ten ningún sentido que se estén confundindo este tipo de cuestións. Créanse dúas unidades, unha unidade de aillamento e unha unidade de prevención. En estas dúas unidades obligan a que o personal educativo realice turnos para atender a esos nenos, cando, lóxicamente, esa é unha función que se debería dar a cabo, que deberían cumplir, en este caso, o personal sanitario. El di que temos que atendelos como se foran os nosos fillos na nosa casa. A diferencia que aquí hai rapaces a chea, o sea, hoxe un, mañán é outro, nos vamos a estar sempre expostos a atender os COVID, nos vamos a nosa casa, temos a nosa familia, tes que estar aislado da túa familia porque non vas a arriesgarte a contagiar a todo Dios. Ademais da falta de persoal, os traballadores denunciaron tamén a falta de recursos. Os educadores aseguran que en ningún momento se lles facilitou material de protección, nin sequera despois de detectar un positivo entre un dos seus residentes. Un feito que puso en corentena outras 13 persoas. Aquí se lle están dando ao personal educativo unhas mascarillas higiénicas que, lóxicamente, eles non contagian, en este caso os menores, pero os menores os poden contagiar eles. Estamos pedindo que lle dean o personal adecuado para evitar as situacións de contagio. Por lo tanto, aquí hai que cambiar ese tipo de mascarilla. Nós non somos personal sanitario, non nos ensinan a poner un EPI nin a quitalo, nos hospitais tivés que lle enseñan a quitalo, a poñelo, que o poñen entre varios, nos é unha persoa soa que ten que solucionarse, poñerse o EPI, quitalo, sacar os residuos para fora dos rapaces, porque tamén é tarefa do educador, segundo este director, que nos dediquemos a sacar os residuos. Agora a noticia que nos deron onte é que, por exemplo, xa non podemos coller nin asuntos propios, nin vacacións, nin días de descanso, están anulados, porque non teñen persoal. Onte un centro que ten 4 unidades cheas de rapaces, había 3 persoas traballando para 4 unidades, co local xa me dirá el como vamos a atender 4 unidades, 3 persoas. En canto á limpeza, tanto os traballadores como os sindicatos critican que o centro non reforzase as tarefas de desinfección e non contratase a máis persoal. O servicio de limpieza desta casa non pode ser o mismo, non pode ser o mismo número de persoas que hai para a limpieza en esta casa antes da pandemia, como despois da pandemia, como en este momento. Porque eso quere decir que, con moito esforzo, lóxicamente, por parte do personal de limpieza, non poden atender adecuadamente, non pode estar isto que a hixiene que ten que ter nun contexto como este. Os educadores e os sanitarios do Príncipe Felipe exixen que se elabore un novo protocolo que garanta a seguridade tanto dos traballadores como dos residentes. Ademais, piden que se reforce o cadro de persoal, que se adquira máis material e que se tome máis medidas anti-Covid.